Estamos aquí no xulgado de Vigo coas compañeras denunciadas polo Carrefour nun acto de boicot que se fixo sinalando a esta empresa como patrocinadora do xenocidio que está a suceder en Palestina. Carrefour España denunciou a 8 activistas de BDS Vigo por colocar pegatinas en produtos de orixe israelí. Unha acción totalmente pacífica que buscaba xerar a complicidade de Carrefour cos crimes de xenocidio que está cometendo o Estado de Israel en Gaza. A empresa Carrefour non tardou en criminalizarnos porque os boicotes que leva a cabo o BDS funcionan. No propio sumario podese comprobar como tirou de maneira negativa de accións que fixeron hai máis de 10 anos co único motivo de criminalizarnos. En Vigo non é o único lugar onde está sucedendo isto, así que por unha parte temos que felicitarnos porque os boicotes están funcionando. Carrefour patrocina Israel, asesina Carrefour patrocina Israel, asesina Carrefour patrocina. ¿Dónde está? Que non se ve.